Chamamos hace unos minutos e es que recibimos aquí nos nosos estudos a dous membros da directiva do Alto do Vento Fútbol Sala. Aquí están na súa pantalla xa. Que tal? Moi bo día. Dous Rubén Mañá, Rubén García. Bo día. Bo día. Bo día. Benvidos. Bueno, temos aquí con nos a Rubén Mañá, que é o capitán do equipo preferente do Alto do Vento Fútbol Sala, e a Rubén García, que é directivo deste club, do fútbol, do Alto do Vento Fútbol Sala. Contádeme, como naceu este club? Pois aí toca a min, creo. Este club naceu, vai facer 10 anos, no 26, é dicir, naceu case, hai 9 anos, case 10, para o ano estamos de aniversario, de feito, e naceu por iniciativa duns pais, duns rapaces, que, bueno, que querían formar un club de fútbol sala, un equipo, realmente, que comezou para un equipo, cos seus fillos, porque non tiñan cabida, ou mellor noutros clubs, ou onde practicar todos xuntos, digamos, este deporte, e comenzou, xa chigo, pois a andadura comezou por un grupo de pais que quixeron montar o clube, que quixeron iniciar os seus fillos neste deporte, dos cales algúns aínda siguen con nós, como é o caso de Barreiro, que é o presidente, e de Pechecho, que está por aí botándonos unha man, e outros que iniciaron, como pode ser Chema, Lito e demais, un grupo de pais que quixeron un pouco iniciar os seus fillos no fútbol sala, que competiran, que o fixeran todos xuntos, e aí comezou a andadura deste clube, non? Donde tedes a vosa sede? Onde adestrades? A ver, adestramos en pabellóns que nos facilita o Concello, que está complicado, pero bueno, intentamos cubrir as horas todas de entreno que temos de todos os equipos en diferentes pabellóns do Concello. Este ano está un pouco complicado polo tema de que está Santa Isabel en obras, co cal desplazaron outros pabellóns da cidade, co que eso tamén conleva para nós trastornos de cambios de horarios, cambios de adestramentos, levar material dun lado para outro e demais. E despois, como sede social, desde hai un par de anos temos un local en San Marcos, na antiga escola, que é un pouco do que nos sirve para facer reunións de directiva, para ter un pouco de material ali guardado tamén e demais, e a partir de aí, bueno, funcionar un pouco dende ese centro, digamos. Cantos equipos conforman o Alto do Vento? Agora mesmo na base temos 17 equipos. Temos un total de 17 equipos, tendo en conta a maiores, digamos, sin ter en conta o senior de preferente e despois o senior B, que estamos en proxecto de sacalo tamén nunha liga daqui de Santiago, e o juvenil que non comezou aínda a súa andadura esta tempada. O cal son 17 equipos, podes dicir que en base temos sobre unhas 200 fichas de rapaces. Caramba. Unhas poucas. Rapaces que comenzan dende que anos? De biberón, onde inicianse con, creo que son 4 anos, a partir dos 4 anos, onde de feito é unha das categorías onde temos convenio co Compostela, é dicir, rapaces que non poden por idade comezar a fútbol e demais, comezan a súa andadura no fútbol sala da man do Alto do Vento, mediante un convenio que firmamos xa hai un par de anos co Compostela, co equipo referente da cidade de fútbol, para un pouco entre os dous englobar a estes rapaces na iniciación deste deporte. E despois, xa chego, de Virón, Benxamín, Alevín, Infantil, Cadete, bueno, todas as categorías que hai de deporte base, témolas, e varios equipos en cada unha delas, ademais. Bueno, Rubén, ti és capitán do equipo preferente. Cando comezaches a túa andaina aquí no Alto do Vento? Pois, en realidad, bueno, é o meu segundo ano, a verdade xa comecei a temporada pasada, e, bueno, logo do ano pasado, que, bueno, foi un ano positivo para o primer equipo, para o senior, logo de competir o playoff de ascenso para a terceira división nacional, pois, bueno, este ano continuo como capitán, e, bueno, aí estamos tratando de novamente facer rumbo bloque e poder competir novamente este ano, intentar facer un bo papel. Cantas persoas conformades o equipo? Pois actualmente sobre unhas 14 fichas aproximadamente, a parte do corpo técnico, e, bueno, pois é o habitual fundamentalmente nun equipo de fútbol sala, o número de fichas que se adoita ter, somos sobre 14. Dúas tempadas xa loitando por ese ascenso á terceira Liga Nacional. Sí. Que suporía para vos conseguir ese ascenso?
Bueno, para nós sería unha motivación, xa que, bueno, é ascender ou levar este club a unha categoría xa de carácter nacional, xa non xestionada pola Federación Galega, xa non é de carácter autonómico, e, bueno, pois sería un salto importante para o club, decir, tamén, bueno, implicaría tamén, pois, a nivel para o club un pequeniño salto tamén en canto supoño exixencias económicas, patrocinios, etc. Pero a nivel deportivo, pois ascender a unha categoría xa competida, onde compite xa por todo Galicia, contra clubs, bueno, importantes, históricos, e, bueno, sería un salto importante, sí. Comezou a tempada fai pouquiño, como arrancou esa tempada? Pois levamos 3 xornadas, levamos estas 3 xornadas 2 vitorias e unha derrota aí que se nos escapou por pouquiño na semana pasada, bueno, fai 2 semanas aquí na casa, polo que, bueno, podemos facer un bo balance, a pesar de que estamos nun proxecto aínda nun proceso, mellor dito, de adaptar debido aos cambios por novos xogadores, un adestrador novo, pero, bueno, a pesar de todo, é importante arrancar ben e, bueno, tendo estas 2 victorias que además foron fora de casa, pois é importante, é moi importante, sí. Que tal está a responder a afección? Bueno, pois sempre se pode mellorar, sempre é importante gañar esa masa social un poquinho que nos axude, pero, bueno, o certo que fundamentalmente xogamos no pabillón de Restollal estes primeiros partidos na casa e, bueno, puidose ver bastante xente nas gradas, de forma que para nós tamén é importante, sempre axuda a ter aí todo ese apoio posible. Para axudar a ese apoio, cando é o próximo encontro, Rubén? Pois non sei se sabemos data ou hora, suponse seguramente sexa este sábado á tarde, non? Seguramente sería, non sabemos, aínda estamos a luns, supoño que mañán ou así quizá xa se sepa, pero, bueno, seguramente o sábado pola tarde enfrontámonos nun bo partido, a verdade, contra un histórico que é o Troula de Betanzos, que tamén arrancou moi ben e, bueno, é un equipo que desplega un bo fútbol sala e será un partido interesante. O ano pasado foron partidos moi interesantes e moi competidos contra este club. Bueno, pois nada, en canto saibades horario fixo, dicídenlo, e nós tamén vamos a animar a toda a xente, porque dende aquí, dende Radio Líder, gústanos estar do lado do carón do deporte, porque consideramos que os clubs que formades parte da cidade que involucrades ademais a un montón, como ben dicías, Rubén, de pais e nais, de nenos, nenas, e non tan nenos, senón tamén de adultos, que é necesario apoiar os clubs. Que necesidades tedes dende o club? A ver, necesidades, pois este ano, como ben dixen antes, estamos un pouco coxos na hora de instalacións, porque debido ás obras que se están levando a cabo no pabellón de Santa Isabel, pois entonces nos vemos limitados en entreno e demais, como outros clubes da cidade de fútbol sala tamén, non somos os únicos damnificados, hai máis, non somos un deles, e despois, bueno, o que comentaba un pouco Rubén, non? Pois a axuda social, é dicir, o apoio social, porque ao final é bonito chegar a unha cancha, a un pabellón e que teñas afección, que este deporte crea afección e que da man desa afección, pois poidas ir cara arriba e fomentar máis este deporte, e pois o que todos os clubes da cidade, pois axudas a nivel económico, poden ben con axudas a nivel de empresas, cada unha o que poida aportar e demais, porque, bueno, si ben, se non é certo, non somos un club que paguemos ou digamos que a ningún dos xogadores nin demais, pero sí que intentamos que sufragar os gastos, é dicir, pois un detalle que ten o club é que polo menos nos desplazamentos ao partido pois facilitamos, bueno, alugamos un vehículo, unha furgoneta neste caso, se for a casa algo máis, para facilitar a eles tamén o desplazamento, que non gasten máis, que xa nos aportan moito os xogadores do seu tempo e demais, por lo menos facilitar o que é eses desplazamentos, que tal, e na medida do posible pois ter algo a todos os equipos, non só os seniors, sino os de categorías base, que temos tanto alevín, infantil e cadete xogando en categorías galegas, pois, bueno, ter un detalliño tamén para cando rematan os partidos, que poidan saborear algo doce, que coller portas para, efectivamente, para repoñer e demais. Entonces, bueno, e entre, bueno, de todo, non? Arbitraxes, unha cousa e outra, ao final, pois, o que todo, que parece que non, pero o económico é importante. Non é imprescindible, pero é moi importante. Son moi importantes os apoios dende a empresa privada tamén, non? Cos patrocinadores que contáis. Está a resultar complicado conseguir ese respaldo empresarial aquí en Santiago? A ver, temos sorte e temos patrocinadores fiéis que levan con nós e demais, pero como xa digo, con outras disciplinas, outros deportes, imagino, sí, non é fácil.
evidentemente, pois, bueno, podo comprender e entender que en Santiago é unha cidade onde hai moitas en múltiples disciplinas de deporte, desde clubes de fútbol sala, de fútbol, triatlón, duatlón, atletismo, tenis de mesa, gimnasia rítmica, entonces Claro. entonces é complicado, entendo tamén para as empresas poder aportar a todos, non? Nos, pois, bueno, temos, a verdade que os patrocinadores que temos desde xa fai uns anos siguen con nós, nos siguen acompañando, estamos moi agradecidos. Pero, bueno, sí é verdade pues, que necesitaríamos algún aporte maior, algún patrocinador máis, un pouco por o que acaba de comentar Rubén, non? Tamén, se é un caso, pues, temos a sorte de dar o salto á categoría nacional, que é un pouco que nos faltaría no clube, porque, bueno, xa digo, en todas as categorías base estamos ben resarcidos, contentos, nas categorías que estamos e demais, pois sí que aí nos faltaría un pé, para que estes rapaces tamén en caso de pois poidan disfrutar unha categoría nacional onde evidentemente pois se ve multiplicado o presuposto por 2. Entón, pois, bueno, e ir sacando pouco a pouco melloras tamén para, é o que falamos, en materiais, en vestimenta, un pouco melloras no día a día para o clube, para as persoas que conforman o clube e para os rapaces todos que temos neste clube, non? Os encantados, traballamos o que podemos arreo, todos os membros da directiva, adestradores, membros que colaboran co club, pero temos o tempo que temos, a veces non é suficiente, nin chegamos a todos para cumprir todo. Entonces, bueno, ese aporte, esa axuda, sempre son benvidas e se agradecen, ademais. Cantas persoas formades parte da directiva do club? Agora mesmo ampliamos o ano pasado, estamos, se non me equivoco, nin me deixo a nadie, 9 persoas. 9 persoas. 9 persoas e uns 12 adestradores a maiores, non me deixo ningún atrás, creo, máis ou menos, pero, bueno, ao final, as 9 persoas que ten os seus traballos, que ten o seu día a día, que ocupan as súas horas libres para axudar e para estar con este clube, pero, claro, o tempo é o que é. É complicado, a ver, ás veces. Esas 9 persoas que conformades a directiva, que valores tentades transmitir a todas eses rapaces e rapaces que forman parte do voso club? Correcto. Vale, pois, a ver, un dos principais valores do noso club é ter un compromiso, ter unha educación deportiva, digamos. Para mí é máis importante que calquer victoria, calquer campeonato que sexa, e sentir que os rapaces que pasan por o club teñen uns valores de clube, que ao final pois, tamén é algo que nos gusta e que nos reconforta e que tamén moitas veces costa, porque ao final trátase de ter unha trayectoria dentro do clube, que inicien con nós desde nenos e que sigan hasta seniors, non? Que é un pouco que estamos intentando levar a cabo. A directiva cambiamos hai un par de anos, cambiouse, entramos xente nova, pois con outras ideas, para mellorar un pouco o que estaba de antes, que estaba ben feito, que fixeron un bo traballo os que iniciaron este clube. O que pasa é que, bueno, o que falamos, pois ven outra xente, ideas novas, diferentes, bueno, queremos aportar o noso graniño de area e bueno, diferenciar un pouco, mellorar na medida do posible, e nos queda ademais bastante traballo por diante, todo este traballo, e mellorar a calidade tamén de adestramentos, calidade de entrenadores que poida ter o club para aportarlle a eses rapaces todos que están no club, evidentemente uns coñecementos, pero que tamén ensinarlle, que eles poidan aprender, teñan capacidade para mellorar. Bueno, en definitiva, o que nós creemos que debe ser un club, e o que debe primar son outros valores, que é o compromiso, que debe ser, bueno, sentirte de clube, unha educación deportiva que é saber gañar e saber perder, e neso estamos. Claro, unha educación que ás veces nos pabillóns non se ve non no terreo, senón nas gradas. Sí. Non sei como vedes este tema tamén dende o voso equipo, que bueno, que ás veces pois dende as gradas Sí, a veces flojea un poquinho esa faceta tamén por parte ao mellor dos espectadores, familias, etc. ¿no? Dende aí tamén, bueno, é importante que a Federación moitas veces fai campañas para tratar de concienciar sobre todas as familias, non? Que a ver, sobre, bueno, tanto en seniors como en categorías inferiores, para tratar de combatir un poquinho todo ese tipo de actitudes que en definitiva son totalmente repudiables no ámbito do deporte, non? Certamente, bueno, no noso caso do senior non recordo así habitual, bueno, nos últimos tempos ver ese tipo de actitudes, pero sempre, bueno, pues ves noticias, coñeces casos,
e é importante que tanto dende os clubs, sobre todo tamén a federación, pois tratar de traballar nesa mesma dirección para evitar todo ese tipo de actitudes. Moi importante, dende logo, traballar dende esa dirección. Algúnha vez dende o clube pensachedes en dar tamén o salto ao fútbol campo? Ou non está contemplado? Non, a ver, non somos un clube, e témolo claro, específico de fútbol sala. A relación que temos con fútbol campo, consideramos que é outro equipo da cidade de fútbol referente que é o Compostela, por iso, como decía ao inicio, temos un convenio para que rapaciños en idades temprás que non poden aínda xogar o fútbol 7 neste caso, se veña con nós, iniciense neste deporte a través do fútbol sala, na categoría de biberóns e ao final o que se trata na categoría de biberóns é que se divirtan, que o pasen ben, que veñan unha hora a disfrutar do entreno e outros 40 minutos a disfrutar do seu día de partido e que se vayan contentos para casa, alegres e que poidan ter unha boa sensación do inicio deste deporte. E a partir de aí, fora deso, o convenio que temos co Compostela, temos claro que somos un equipo de fútbol sala. É dicir, o Alto Vento é un equipo único de fútbol sala, somos conscientes que temos que compaxinar co fútbol, porque moitos dos nosos xogadores xogan tamén a fútbol, entonces pois a veces tamén é complicado a hora de poñer entrenos, a hora de elaborar calendarios de partidos e tal, para que non coincida e tal. Son 17 equipos, sí. E aí temos unha persoa que é moi importante neste club, que me gustaría nombrar, que non está aquí, debería estar, que se chama Esteban, e en este caso pois é un dos que máis traballo ten en ese sentido, dos que máis rompa a cabeza e dos que leva moito tempo sendo unha peza fundamental neste clube e sobre todo con ese tipo de facetas, digamos. Que cualidades credes que ten que ter un xogador ou unha xogadora de fútbol sala? Bueno, pois, a ver, a día de hoxe o perfil do xogador cambiou bastante, non? Sobre todo un pouco tamén relacionado co tipo de vida que levan adolescentes ou rapaces máis xóvenes, pois ese tipo de perfil de xogador máis individual, que xoga máis na rúa, etc. Pero, bueno, é importante que dende cedo e dende idades moi temprás cos diferentes equipos, xa dende infantiles, alevins, etc., pois ven adquirindo eses coñecementos máis ou menos de carácter táctico, fundamentalmente, porque, bueno, cuestións máis ou mellor de carácter técnico, pois son todos os aspectos se poden traballar, non? Pero son quizáis un pouco cuestións máis de carácter que che veñen dadas ou non, pero, bueno, é importante que vai adquirindo todo ese tipo de ferramentas que lle van a permitir tomar mellores decisións nas diferentes facetas ou situacións de xogo. Entón é moi importante pois esa capacidade de interpretación do xogo, capacidade de ler, prever situacións e desa forma pois poder solucionar todos esos problemas que che van sucedendo ao longo dun partido da forma máis satisfactoria posible. Entón, bueno, pois ese rigor táctico é moi importante e, bueno, esa capacidade técnica e tamén a física se pode adestrar, pero, bueno, esa capacidade técnica pois tamén tratar de pulila o máximo posible. Rubén, coincides? Sí, a ver, fundamentalmente eu sou máis un pouco con fútbol sala, Rubén é máis de fútbol sala que a min, levo anos practicando este deporte, pero sí é certo, non? Ao final hai cousas que os rapaces máis antes que agora traían da casa, como se suele decir, ¿no? Sí. Porque creo que agora perdeuse un pouco eso de xogar na rúa. De xogar na rúa. Eso, o que falamos sempre, que é continuo, pero é certo, non? Sí, agora vas por calquer parque ou instalación que poida haber ao aire libre e é raro ver un partido de rapaces, non? Estar xogando e tal, e cando que antes había incluso rapaces mirando fora e esperando a que lle tocara o turno de entrar. Entonces, bueno, eso a día de hoxe, que aí é onde conseguían esa técnica, digamos, esas cualidades técnicas que algúns, bueno, destacaban máis. Fora deso, pois sí, certamente a día de hoxe no adestramento e desde inicio que se intente marcar unhas pautas, saber de que vai este deporte, que ten uns conocimientos tácticos mínimos e básicos para iniciar este deporte e a partir de aí todo o que queira desarrollar cada xogador. Se algún xogador ou xogadora, ou futuro xogadora, quere apuntarse neste momento no Alto do Vento, é posible ou están pechadas as fichas? Están pechadas? A día de hoxe non, porque, como ben decía, temos rapaces suficientes para o que xa temos as plantillas todas conformadas, todos os equipos de todos os grupos conformados. Nós o que somos facer é a finais de tempada, mes maio, xuño,
sí que facemos, digamos, unha semana, uns días e demais de portas abertas para esas persoas que, ou esos rapaces que queiran iniciarse nesta actividade e demais, que poidan vir, que poidan ver, que poidan probar, que poidan xogar e a partir de aí que decidan. Pero de todas formas, incluso no mes de agosto, máis ou menos, inicio de setembro, tamén recibimos chamadas e rapaces, pois polo que sea, que despois do Bravo, que queren iniciar e tal, e tamén acollemos. Agora mesmo non, porque, bueno, por temas de tempada xa deron inicio sobre todo as competicións de Liga Galegas, co cal xa eses grupos xa están conformados e as de ligas local que empezarán en breves, pero que xa están adestrando, xa son grupos que están adestrando e, bueno, pois xa chego a día de hoxe. Nos chega, temos rapaces abonda, gracias a todos por formar parte desta familia e por estar no Alto Vento, pero depois temos outro tema que son os monitores, non? Pois o que che dicía, pois de monitores tampouco non andamos tampouco tan ben, non temos queixa, pero, bueno, pois ao mellor un ou dous nos viñan ben. De feito, lancei unha pregunta ao senior a semana pasada, a ver quen se animaba, non sei, igual non a recibiron, terei que mirar outra vez no WhatsApp. Están a tempo todavía. Pero ninguén contestou. Bueno, e o que sí que está aberto é a todas as empresas que queiran formar parte do Alto do Vento e apoiar a este club que como ben dicías, tedes 200 rapaces e rapazas que bueno, pois que xogan con toda a ilusión do mundo, que compiten dende aquí, dende Santiago de Compostela, levando o nome da nosa cidade, pois por moitos sitios, e digo por España e bueno, por todo o país, ¿no? Incluso chegamos a xogar torneos en Portugal e demais. Digo porque o que si facemos tamén desde o Alto Vento, desde hai uns anos, isto, pois, outra persoa que, neste caso, Kim, pois, tamén, que lle gusta moito estar en torneos no verán, por aí adiante, levounos a estar este verán, en xuño, en Cádiz, e levamos a Cádiz, eu creo que eran sobre 800 persoas, que non che quero mentir, pero creo que... Moita non, xente. 800 persoas, pero 800 persoas non, eran dous bus, estábame colando por lá. Cerca de 200 son. Sí, cerca de 200 son. Que xa son, Xa son, moitos deles con seus respectivos pais. Sí, levamos hasta equipo juvenil a competir alá, que acadou un bo resultado. Quedaron campeón, gañaronlle ao Viñalbal e Valdepeñas na final, que é un equipo que está en división de honra fútbol sala, bueno, primeira división a día de hoxe de fútbol sala, Liga Nacional, e gañaron no torneo en Cádiz. Entón, o que facemos tamén como experiencia por rapaces, a modo tamén de vacacións, a modo de algo diferente de cara ao final de tempada, programamos un torneo nunha semana onde poidan ir o máximo posible de categorías, non sempre é factible que vayan todos, pero si queremos que vaya a maioría, e que lle quede tamén a estes rapaces esa experiencia. Pois este ano fomos a Cádiz, hai 2 anos estivemos noutro en Luarca e demais, e as sensacións son boas, a xente ben contenta, os pais tamén, o que recollín dos pais este ano de Cádiz viñan moi contentos, aparte unha zona que se daba moito tamén para esparcirse, para coller uns días de vacacións, aproveitando que os rapaces estaban ali entretidos, xogando e pasando ben, disfrutando ao final, e tamén creando un pouco de grupo e de familia, ¿no? Unha familia, digamos, do Alto Vento, onde integramos, pois, con eso, nunha semana, pais, fillos e xente do clube, pois, concentrada, pois, nun torneo e onde poidan disfrutar e traer bonitos e bons recordos desa experiencia, digamos. Bueno, pois Rubén, foi un placer falar con vos. Non sei se queredes engadir algunha cousiña máis. Non, eu, bueno, simplemente animar a xente a que acuida ao ver a partidos e do noso clube en todas as categorías, pero, bueno, tamén, sobre todo, a nivel senior, que é un pouco, digamos, o que insignia e é o equipo referente, e donde queremos que cada día cheguen máis rapaces que veñan con nós desde a base e cheguen a este primer equipo senior, e que nos apoyen, que disfruten vendo o Alto do Vento e que pasen tardes de sábados entretidas vendo este deporte como fútbol sala e en concreto Alto do Vento.
Nada, que esperamos vos a todos nas gradas do pabellón para virnos animar e que será un gusto tratar de contribuir no crecemento desta disciplina do fútbol sala. Pois foi un placer recibirvos. Nada, simplemente dicide a páxina web ou onde poden localizarvos en redes sociais. Nos redes sociais temos página web, pero o que máis traballamos é o Instagram, que é @altoventofutbolsala, Sí. donde soemos pois, poñer imaxes dos partidos de fin de semana, incluso adestramentos, donde tamén damos eco a todas as empresas que nos axudan e lle facemos publicidade desde aí. E tamén temos un canal de Twitch, donde se emiten moitos partidos do Alto Vento, tanto do senior como de categorías base, e o mismo en ese canal, que é un canal de Twitch, onde tamén pois, a todas as entidades e empresas colaboradoras intentamos tamén darlle o seu espazo e desde aí axudalas tamén a elas a promocionarse e a agradecer sobre todo a colaboración que teñen neste caso con o noso clube. Pois moitísimas grazas, Rubén, moita sorte este sábado, moita sorte nesta nova tempada e o galla podamos anunciar que ascendedes a esta terceira Liga Nacional. Vamos, paso a paso, gracias. Moitísimas grazas. Gracias a vos.